No xefe infiltrado, un importante produtor de calcetíns, o calcetín da carto e xa lle chaman a cocaína legal. Tras un cambio radical, vamos a ver que cambio radical é ese. Se é o mismo fulano con 4 pelos de perrecha pegados na cara. E o pelo non dudar si é del, o que dudas é si é descomo de fregona. Bueno, vou seguir, pero que sepades que sigo polo respeto e polo cariño que lle teño aos cartos que me pagades. É que vamos a ver, isto é como se lle pos unhas gafas a Superman e xe dis que é outra persona. Hai que aprender das cousas ben feitas, como en Hannah Montana que tiñan dúas actrices. Hannah Montana era unha sola! Que actriz polivalente a Miley Cyrus. É dicir, Hannah Montana era unha sola e Andy Lucas son 4. Andy Lucas, o que están é gordos! Andy Lucas, parecían normalos hasta que viñeron os gemeliers. Bueno, continuemos con el jefe infiltrado. E a ver, para min este programa non ten sentido. A min o fulano que me pagar nóminas xa se pode disfrazar de Teletubby guarrilla que non le olvido la cara. Pagar. As nóminas en Galicia non son pagos, son atracos. E unha vez dixen yo ao jefe, ou me subes ao sueldo ou me lle quitas días ao mes, porque hai dúas cousas aquí que non concordan. Isto será o xefe infiltrado, onde un xefe descubrirá que os seus traballadores son personas e teñen sentimientos e problemas. Quen contaba. E tamén aprenderá que unha subida de sueldo lles arreglaría a vida. Eso faralle ver que lle gusta moito axudarlles, pero que lle gusta máis un Ferrari novo. Así que benvidos a o xefe infiltrado. Xa sei que aí pon el jefe en tus zapatos. Que pasa? Que para que puxera el jefe infiltrado había que pagar 20 euros máis. E nós fomos con toda a voluntad a pagalos. O que sucedeu foi que no bar do lado había 2 por 1 en Cuba Libres. E dixemos nós, vamos a ver, 2 por 1 son 5. 5 por 3, 15. Por 4, 20. 20 son 8 Cuba Libres, 20 euros. Eso calquera economista dache pa diante. De feito, veu Rodrigo Rato e díxonos, ou ides vos ou eu. Que pasou? Que nos jodeu a letra pequena. Porque eran 2 por 1 pero con Coca-Cola de lata. Eso destrozate vivo. Destrúete vivo. Eso a nada que lle rimes de hacer 6 chupitos de tequila, volaste. E claro, virousenos a vista, xa vos podedes imaginar. A 6 da mañán, ven José Francisco e dime, perdí un anillo de casado. Me cago en día, José Francisco. Pero ti estás solteiro. Me normal. Tamén che dixo, a quen lle levo chamando eu toda a noite. A grandes rasgos é a historia. Bueno, isto é máis que ao chegar a casa botaronos unha bronca que, bueno, ao seu lado en Ucrania están tranquilos. Oxe, visitamos ao produtor de calcetíns Moncha. Moncha é unha empresa líder no sector, xa que fai o calcetín dereito distinto ao esquerdo. A un ponlle unha R e outro unha L. Depois ti non sabes cal é cal porque suspendestes máis clases co Covid. Pero Moncha non pode competir cos precios que están a poñer as industrias chinas. A mí non me jode con chinos, me cago en Dios. Hola, son o protagonista de hoxe de El Jefe Infiltrado. Son o jefe. E estou infiltrado, porque tiña mal unha rodilla e infiltraronme. Pois Moncha, o señor que vistes antes era meu pai. O dueño de Moncha antes que a min. Como podestes comprobar, meu pai non é fan da cultura asiática. Pode ir un día ao japonés, pero vai na máis que para protestar. Isto que fai o gallego, de ir a un sitio que non lle gusta, na máis que para estar mal, é protestar. O gallego é así, gusta o que é a protesta. Meu pai non fundou esta empresa, que pensa moita xente. Non, esta empresa fundouse moito antes, pouco despois da aparición do zapato. Pois claro, antes non había necesidade, non habendo zapatos, para que queres calcetís. A empresa fundou na miña aboa, que tuvemos a desgracia de que nos morreu o ano pasado con 120 anos. A desgracia é que aguantara tanto. Non había quen aturar a vella. Eso sí, que ben nos viñeron esos 55 anos cobrando a paga. Madre mía, jodeulle máis cartos ao Estado que un funcionario de baixa. A empresa fúndase porque meu abuelo iba polas casas arreglando lavadoras. E que facía o artista? Lapraba os calcetís que che quedan no bombo. Entón levaba a miña abuela e a miña abuela vendía o rafeira. E un día dixolle miña abuela a meu avó, estamos ganando máis cartos vendendo calcetís que ti arreglando lavadoras. O que podemos facer é ir a rapañalos polos tendales e depois así temos máis cantidad, máis produto para vender. E así foi. Depois, claro, cansáronse de correr, as caderas xa non eran as de 20 anos e empezaron a tejelos eles mesmos. Entonces o que empezaron a facer foi que iban e roubaban a lana das ovellas dos veciños. Si, vou non confesar, a miña abuela non lle gustaba pagar. A miña abuela sempre dicía, a mí os cartos que me gustan son os dos demais. E claro, a empresa foi adiante porque entrabas con gasto cero. Ti se non gastas, ten que dar beneficio por collóns. E depois pasou a empresa a meu pai, que miña aboa pensaba que ao mellor se arruinaba por un detallito que dicía sempre miña abuela. O que lle gustan estes puticlurs, non sei se non iremos á ruína. Así é como se fundou Moncha. Estamos moi orgullosos da empresa e de que meu pai non collera ninguna enfermedade venérea. Que sí, que eu son teu pai, xa te criei a ti. Non me traegas os netos que me caen na piscina, afogan, tupen unha depuradora e despois eso é un montón de cartos. E min chamábamos a Mancio Ortega do calcetín. Depois a Mancio Ortega empezou a facer calcetíns, nos barrió a todos. E dicía unhas palabras. De aquí a Ámsterdam os puticlurs todos me lo repasé yo, orgulloso, cos cartos da empresa. Que queda ahora na empresa? Na máis que pufos, que los chupa? Aquí el rapaz. Rapaz,
espabilando, que ten moito que labrar. Eu xa labrei o meu. Esta empresa funcionou co traballo e esfuerzo dunhas persoas que non eran yo. ¡Bravo! Gracias, papá. Nada, hombre, fue un placer. Ata aquí outra loucada dobraxe da Telegaita. Se queres ver o que lle pasou á empresa Moncha e como o seu jefe se infiltra dentro dos seus traballadores, infiltrarse de que se pon a traballar con eles, non de que lle infiltra a gaita. Non é Plácido Domingo. Xa sabes o que tes que facer. Ve este vídeo chiquicientas veces, compárteo cos teus coleguitas e tómalle unha birra. Non a min non me axuda, pero a ti seguro que sí. Así que xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo e quedades como adiós. Suscríbete, mardalle al like, suscríbete, mardalle al like. E se te gusta, compartio cos teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.